En Ponteareas, o Corpus non é só unha festa para os sentidos. É, sobre todo, a unión dun pobo que decide esquecer as diferenzas individuais, que prefire traballar en conxunto e transformar a véspera do día grande na noite máis máxica do ano, porque só acreditando na maxia se pode entender o que aquí acontece. Cando chega o solpor, xunguidos por unha arela común, veciños e veciñas de todas as idades afánanse para cubrir o asfalto das rúas con pétalos de flores, con ilusión e con armonía. Na negrura da noite, a lúa e as estrelas son testemunhas da forza dun pobo irmandado, un pobo que se apoia no agrupamento para transformar unha idea en arte. E cando chega o mencer e os primeiros raios de sol pican as flores deitadas no chan, Ponteareas sorrilla ao mundo e amósalle con lexítimo orgullo a súa mellor faciana. Todo está listo para asombrar aos visitantes e para que a festa tome as rúas e as casas. Un ano máis, o pobo obrou o milagre. A mañá descobre un paseo alfombrado que agocha as rúas, un gran tapiz de arte efémera co que a vila se fai visible perante o mundo. Flores de todas as clases prestan as súas formas e o seu colorido ás ideas concibidas polos deseñadores de cada unha das pezas deste gran manto vexetal. Begonias, hortensias, peonías ou margaridas son abrazadas polo verde fiuncho ou polos lindes brancos amarelados da árnica. A aperta esténdese por todas as rúas dos arredores e a vila enteira ule a fiuncho e a árnica. Ese é o aroma do Corpus. Os visitantes, abrallados, non poden máis que admirar a beleza das liñas, as combinacións de cores, os deseños. Os seus ollos ábrense de par en par para comprobar como as rúas se transformaron grazas ao traballo teimudo e persistente dos veciños nunha gran alfombra. E aínda seguen a chover máis e máis pétalos ao paso da procesión. Ponteareas é o escenario dunha das festas máis senlleiras e fascinantes de Galicia. A festa das cores, a festa das alfombras, a festa dos sentidos. O Corpus de Ponteareas, declarado festa de interese turístico internacional, achegas a súa fin, pero aínda queda unha sorpresa final que revitaliza o abraio dos visitantes. Os pétalos esmagados polo paso da procesión desprenden os seus derradeiros aromas ao seren machucados polos pés dos penitentes, e dende o chan ascende un último arrecendo que penetra en nós para elevarnos sobre a mistura todos os aromas que formaron parte da celebración. E a partir de aí, comezan os preparativos para a festa do ano que ven.